A entrevista de hoxe vai tratar de narrar un acontecimiento que é comúnmente denominado polos seus participantes como a época do ciber. Cerca de 3 anos e medio de un montón de risas, partidas online e anécdotas. Para tratar de describir este momento, conto co mellor tripulante posible. Teño o gusto de presentar a Rubén Sarrañó, máis conocido como Rubén do Ciber. Que tal, Rubén? Gracias por invitarme primeiro e nada, ben, a ver que sale de aquí, que non sei eu... Bueno, vamos a ir un pouco, como dixen, 3 anos e medio, non? Que durou a etapa do Ciber. Sí, abrimos en marzo de 2001, Sí, 2001. 2001, o sea, xa fai 20 anos e medio, basicamente, e cerramos ao acabar agosto de 2004. Foron 3 anos, pois, bueno, empezou mellor, ao principio obviamente facíamos máis cartos e tal, pero bueno, ao final por unhas cousas e por outras que se queres despois xa entramos máis en detalle, pois... Dijo tamén que era o mellor tripulante posible porque ti xa non eres Rubén, ti eres Rubén do Ciber. Que non... Antes fun Rubén o tolo, fun Rubén o pirómano, sabes, fun moitísimas cousas, pero bueno, sí, as cousas, a xente evoluciona co tempo, así que... Vale, como estamos dicindo, 3 anos e medio dá para un montón de tempo, incluso daría para falar semanas e semanas, pero vamos a tratar de condensalo todo e vamos a empezar un pouco polo principio, no? Por que o ciber? Por que o ciber? A ver, o ciber non saliu, non foi unha cousa super pensada. Eu o que tiña, estamos falando de ano 2000, máis ou menos, cando se empezou a gestar isto. Sempre que viña eu a Coruña ou íbamos a Santiago ou íbamos así a algún sitio grande, incluso en Sé, que xa había algún ciber, sempre tiñamos o rollo de que mamá e papá iban a facer calquera cousa por ali, iban a facer un recado, e eu pues, escaqueábame e iba a gastar 300 pesetas, 400 pesetas o ciber. Entonces, ti daquela cantos anos tiñas? Cando abrimos o ciber en 2001, tiña 16 para 17. Eres un rapaz. Ainda son ahora. Pero, sí, era un rapaz, o sea, con 15 anos, con 14... Eu a primeira experiencia que tuve con internet foi no ano 95, para que te fajas unha idea, sabes? Hostia. O sea, fai moitísimos anos deso. Pero cando empecé a descubrir o que eran os cibers, estamos falando igual do 97 ou así, que ainda que apenas había cibers como tal. Por exemplo, cando iba eu a casa dun colega meu de Pontevedra, que igual pasaba un par de semanas ali no verán ou así, baixábamos hasta Pontevedra, había unha tienda de fotografía ali que non era un ciber, era unha tienda de fotografía que tiña un ordenador e que che cobraba 1000 pelas a hora. Estamos falando de 6 euros, isto... Ahora. Daquela. Claro. Es un animalada. Eso, en realidad. 1000 pelas a hora, e pagábamolas, sabes? Sí, sí. Por qué? Porque era interesante. Pero... era a única alternativa que tiñas. Despois, cando empezaron a abrir os cibers como tal, sabes, con múltiples ordenadores, con xogos en rede, aí as cousas xa baixaron máis de precio. Estabas falando que moitos cibers tiñan precios de 300 pesetas, que foi o precio que abrimos nós e tal. E bueno, din un rodeo aquí que nin Dios, pero o tema é que un día volvendo, non sei se volvíamos de Santiago, volvíamos de Coruña para Muxía, eu iba atrás no coche, e dinme desde o asiento de diante: ti como verías abrir un ciber en Muxía? Quen che dixo eso? Papá Javier de Natividad. Aí sí? Sí, creo que fora él a idea. Porque él é un tipo moi observador, non? Sí, sí. Entón di, este rapaz, cada vez que vamos a algún sitio, sabes, o sea, a miña interpretación do que pasaba pola súa cabeza, pero este rapaz cada vez que vai a algún sitio destes, métese nun sitio, que terá ese sitio? Sí. Para ser tal. E saliu de aí, o sea, un día volvendo, non sei se lle ocurriu nese momento mismo, ou se xa lle levaba tempo dando voltas, non? Pero o tema foi que me comentou, a miña primeira reacción cando me dixo eso, digo, un ciber en Muxía. Estás loco. Ti estás trallado, sabes? Pero se xente ali, a maioría da xente non sabe ningún que é un ordenador, sabes? Non colleron un rato na súa vida. Claro. E despois, démoslle máis voltas, non me acordo moi ben da conversación, porque estamos falando fai 20 e pico anos, non? Pero o momento de que me preguntaron, ti como verías un ciber en Muxía? Deso acórdome perfectamente. E ao final... anduvemos consultando con xente que tiña cibers. Había, por exemplo, aquí un ciber en Coruña. Había un paisano que tiña varios cibers aquí en Coruña. Que tiña ciber Coruña, tiña despois outro no Burgo, tiña outro ali onde Riazor e tal. Eran cibers que non eran de chegar
paisano, ponme 3 euros esta máquina. No, ti chegabas e os ordenadores tiñan un chisme destes de meter monedas, e cando se acababa o tempo, cortaba o monitor. Bueno, avisábache un minuto antes ou así. No, ti vías o contador. Vale, O sea, é como unha máquina destas do refresco, sabes? Sí. Entón ti metías moneda, tiñas un contador, o sea, metías, por exemplo, 100 pesetas e tiñas 20 minutos, sabes? E cando xa vías, tío, que che iba quedando, sabes? Sí, sí. O rollo é que iso, apagabas hecho o monitor cando se acababa os cartos, vamos. Falamos con ese paisano, por exemplo, basicamente o modelo que nos ofrecía ese paisano era un tema casi como de franquicia, ¿no? En plan, non montoche todo, tienen tal, pojades por ordenador, mueble, contamonedas, todo esto, pois, non sei canta pasta nos dixera, pero era ridículo. Era ridículo por caro, sabes? Pa vos, en plan que non vos sería cuenta. No, de feito, nós armamos ao final por moitísimo menos, o sea, cando armamos o Ciber, creo que foran en total uns 4 millóns de pesetas. A ver, que para nós, que somos unha familia humilde, é unha pasta, non? Sí. É máis unha inversión sin saber, en Muxía non había un terreno. Claro, foron 4 millóns de pesetas, máis ou menos o que costara abrir o Ciber. Cando me din conta, o sea, foi todo moi rápido, sabes? Porque aparte son eses anos que non te enteras do que estás facendo. É un rapaz. Das 6 anos, con 16 anos. Nada, iba para 17 e cando me din conta prácticamente xa estaba todo apalabrado e armámolo con unha tienda de ordenadores que era CompuC. Que tamén tiña un Ciber, no? Arriba No centro comercial, non? No, daquela ni sequera estaba o centro comercial. Ah, sí, é correcto. Sí. Pero despois hubo un Ciber no centro comercial, non? Hubo. Non é do mismo... No, de feito, o primeiro Ciber que hubo no centro comercial estaba pilotando eu tamén. Vale. Que esa é outra historia, porque despois cando cerramos o Ciber de Muxía, despois eu saquei o carné de conducir e tal, é un día que estaba ali por ser, que é outra anécdota máis. Bueno, iso vamos a contar ao final. Casi mellor, sí, porque cronológicamente non cadra, é rollo de abuelo Simpson, sabes? Sí. Estamos aí montando o Ciber. Bueno, armamos o Ciber, prácticamente, eu daquela estaba na laboral, estudiando, facendo estabas na laboral, creo que dicindo que estabas na laboral xa entendemos todos os que conocemos. Pero sí, estaba na laboral, daquela, pois, un dos fins de semana que volvían eu, basicamente xa estaba todo o local armado, estaba rollo de carpintería, por exemplo, para ter os ordenadores, estaban cada un dos ordenadores montados, que podoche dicir as pesas que levaban, basicamente, hoxe en día, estaba a rede, que o armaron esos de CompuC tamén, instalación eléctrica pouco hubo que facer, e basicamente abrimos, o primeiro día que abrimos fui moi de proba, basicamente, invitar a todo Cristo, en plan, vide, joder, probade. Sí, como cando abren un bar, non? Sí, solo que non nos costaba tanto, porque non tiñamos o rollo de invitar a xente ás bebidas, que iso costa che pasta, sabes? Sí. Nós tiñamos os ordenadores xa non se gastan, por decirlo así. Sí. Pois dejábamos a luz e tal, e enseñamos ali a xente. Hubo moitísima xente de que casi non podías nin andar polo local. Claro, sendo a primeira vez, eso en Muxía nunca se vira un local desas características, nunca houbera algo parecido. Era apabullante porque todo o mundo che preguntaba como facer as cousas, como xogo, como fago non sei que, como tal. Correndo dun lado para outro, sudando como un animal de non poder parar, sabes? Eu creo que me acordo, non sei que me contaron unha anécdota de que para gravar un xogo copiara o logo na pantalla de inicio, darelle a copiar e o gravara no disco e xa pensaba que o tiña gravado directamente o xogo. máis de un probablemente. Para ilustrar o que era o desconocimiento de como funcionaba todo. Sí, pero quero dicir, iso é máis avanzado que o que tiña a maioría da xente daquela. Sí. Que estábamos, xa, isto era xente que xa conocía o concepto de copiar e pegar. Vale. Ainda vamos máis para atrás. Claro, estamos falando de ignorancia absoluta, sabes? Sí. Que querían, o sea, de repente chega unha horda de curiosos que nunca viran tal ali, hai unha novedade nova, hai unha cousa que como funciona isto, como se xoga, pero mima, podes xogar desde este ordenador con unha persona que está nese outro ordenador e tal. Os xogos que tiñamos, por certo, tiñamos moi poucas cando abrimos, porque basicamente son os que nos puxaban os tíos de CompuC. A tua idea xa era directamente enfocado a xogos ou tiñas un enfoque claro de por onde ibas? Si che dixo a verdad,
non me creía de todo que fora a funcionar hasta que vin como se enchivo o local. O primer día, cando dixeste o primer día, dixeste, hostia. Claro, pero o rollo de como funcionaban os cibers, porque os cibers foron pivotando, no? Ao principio eran moito de internet, tal, pero a xente logo descubriu, a xente que tiña cibers xa con un pouco de tal, os que foron os pioneros de finales dos 90, eses descubriron que os xogos eran un filón moi grande, que internet sí está moi ben, e chatear sí está moi ben, pero os xogos son os que fan a comunidade dentro do ciber, no? Entón eu sabía desde o principio que si queríamos ter algo ali armado tiña que ser un rollo tamén con xogos. Porque sí, eso, chatear, joder, armáronse parexas ali chateando, sabes? Que... Xa. pero os xogos sí que é o que lle dá máis vidilla, é o que fai que a xente se reúna a unha hora concreta todos os días ali, sabes? É parte do máis bonito, na miña opinión, do ciber. Entón, como foi? Disme que de repente ocorrese a Javier de Natividad montar o tema, proponcho... Foron os dous, foron papá e foron mamá, os dous. Sí. Pero o que me fixera a pregunta no coche a min foi el. Pero ti xa dese momento controlabas, xa eras un pouco, por dicilo, friki dese mundillo? Mira, nós non tiñamos nin ordenador na casa. Xa, sí, Pero eu era o tipo o raro que compraba revistas de informática e despois eu, sin ter ordenador, iba a arreglar os ordenadores dos colegas. Xa, moi raro, moi raro, sí. Saliu así e empezamos a... Eso, o primeiro día foi moi ben, todas as primeiras semanas foi unha locura. E eso, o que tiña tamén era que eu, como só podía vir os fins de semana, non tiña o control absoluto de... hasta que despois, pois, deixei a laboral e tal, sabes? E fun pasei a seguir e tal. Xa era máis cómodo. Sí, porque basicamente, claro, era chegar a tal, despois eran as 4, que era a hora de abrir. Os primeiros días, as primeiras semanas, creo recordar que abríamos tamén polas mañanas, pero eso era un desfase, eso non era viable, porque aparte pola mañana apenas había xente, e non compensaba, porque non hai público abonda, a maior parte da xente que che vai ir a un ciber, sobre todo nun pueblo pequeno como é Muxía, rapasada, por mañana están no colegio, sabes? Vamos falar un pouco como era eso. Abres, enchese de xente, bueno, os primeiros días cando abres sempre suele haber moita máis xente da que despois vai quedando, non? Esa xente que foi quedando, como era? Quen foi quedando? Queres nombres concretos? Ou... No, es que aí xa... No, a ver, ao principio a xente tiña unha idea de que era unha cousa como para nenos, porque eran xogos. Daquela non había o rollo de adultos que xogan a videoxogos, como hai hoxe en día. Hoxe en día, teño casi... Ti tes 30 anos, eu teño casi 40, xogamos cando podemos, sabes? Cando nos permite o traballo xogar, basicamente. Teremos 60 anos e tamén estaremos xogando, é normal. Antes non... Será que nin Dios, pero... será moi curioso de ver, sabes? Sobre todo porque nos criamos con ese rollo de que os videoxogos son pa nenos. No, pero ao principio o rollo vías as primeiras... A primeira semana, despois xa era un pouco máis deixar ir, pero a primeira semana era moito nenos cas nais. E as nais vendo que fan os nenos ali, por que os nenos queren eso, sabes? Era... É que era o choque, era un momento, o ano 2000, cando se empezaba a falar que iba a explotar o mundo porque os ordenadores iban a todos a romper, chegou a revolución esta, era os xogos online, cuidado, que isto vai enganchar os rapaces, vas a meter nun mundo aparte, bueno, aí todo nese o ciber. Ainda hoxe hai campañas de medo contra os videoxogos, pero daquela era, acórdome, isto foi pouco despois, non sei se te acordas do asesino da katana, que lle botaban o culpa a xogos de rol, que lle botaban... Sí, o Final Fantasy, non sei se dicían... O Final Fantasy botaronlle a culpa tamén. Eso pasou coa música, pasou con todo, sempre que hai unha cousa novedade, sempre hai alguén que lle vai facer unha campaña de medo contra ela, sabes? Sobre todo se está orientado a xente xove. Daquela, pois eso, abrimos o ciber, despois que pasou, digamos, o shock da novedade, a xente xa viña rapasada pola súa conta, empezaron a vir adultos, a aprender a chatear, descubrir o que era chatear, sabes? Porque daquela non era como ahora, é dicir, ti hoxe en día se chateas por internet normalmente estás falando con xente que xa conoces de antes. É dicir, se estás co chat de Facebook, hoxe en día casi non o usas porque estás o móvil, falas con WhatsApp con quen sea. Antes falábamos dun Nokia, chatear significaba dar un toque.
no? Que era... Claro, porque non ibas gastar os 25 pesetas que che costaba mandar un SMS, E sabes? devolvías toques, dabanche un toque e ti devolvías un toque, que esa era unha cousa super rara. Claro, eso non foi o que contou tamén Chipi Sí, no outro sí, vídeo, sí. claro, é que era así, pero mandábamos un toque, ti tiñas unha rapaza que che gustaba, e se lle mandabas un toque a según que hora, pois Sí, ela sabía que te estabas acordando dela, sabes? Pois era unha cousa así. Daquela, os chats en internet non eran a maior parte do tempo, despois sí que se formaban comunidades, no? Pero a maior parte do tempo, cando chateabas por internet, chateabas con desconocidos. Entonces, ti metíaste no IRC, por exemplo, no IRC hispano, había canal Muxía, canal Coruña, canal tal, pues cada un, calquera podía facer un canal, si quería. E nada, empezabas a falar con xente, ao final conocías xente, e xa che dixo, daí saliu algunha parexa, saliu xente, grupos de amigos, sabes? Grupos de enemigos tamén. Sí, que de bon xaxe. Pero sí, facías comunidade, era bonito que tiña. Era unha cousa que non estaba restringido a nenos, porque xa te dixo, había moitísimos adultos que iban ali a descubrirse a sí mismos e a reconocer máis xente. Había xente, claro, o mundo avanzou moitísimo, pero, por exemplo, as persoas LGTBI daquela, nun pueblo pequeno, estaban maltratadísimas, o sea, salir do armario daquela era impensable. Había xente que iba aí e iba a falar con xente desconocida que tiña os seus mesmos intereses, saber que non son personas únicas, que non son monstruos, sabes? Si ao final o que parecía un terreno bastante inhóspito como era Muxía para montar un ciber convertiuse en justamente o contrario, porque daba unha vía de escape ao que era un pueblo cerrado, e o ciber aumentaba, bueno, as redes de poder comunicarte con diferente xente e poder escapar un pouco da soledad que tiña o pueblo, non? Efectivamente, sobre todo se eres unha persona un pouco atravesada como son eu, sabes? Que, poder, escapar do que é a vigilancia que tes nun pueblo pequeno, porque ti estás nun pueblo pequeno e sales á calle e a calquera que pasa vai a estar interesado en onde vas, con quen vas. O chegar a casa e dixeche tú a nai, ando vestes por aquí, e diste, é imposible que nadie me vira. O que me viu tuvo que chegar antes para contarlo, é absolutamente hai cousas que non se explican. En cambio, ti estás en internet e a ninguén lle importa quen eres, a ninguén... Sempre está o típico imbécil que che di, en plan, que está, é o troll de internet. Sí, hoxe en día temos un nombre para eso, básicamente. Antes tamén o tiña, pero non era unha cosa tan definida como hoxe en día, sabes? Sempre está xente que está por molestar, incluso eu o teño feito, sabes? A ver, detrás dunha pantalla todos somos máis valientes, todos somos, bueno, hecho que hai. A xente te empezabas a spamear nun chat simplemente por tocar o carallo, sabes? Hasta que che botaban, sabes? Pero bueno, hecho que hai. Bueno, vamos ahora a meternos realmente no meollo da historia, que falasteme un pouco xa como estaba constituído, que había xente que iba a chatear, pero sobre todo que había xente que iba a xogar. Vamos a centrarnos máis, que creo que é o que máis se notou, que era a xente que iba a xogar, e onde se creou realmente unha comunidade, onde se fixo unha época, que é a época do ciber, que é xogando, bueno, nas partidas, etc. Vamos a falar un pouco deste tema. Bueno, descríbeme un pouco como era esa fauna, como era eso que realmente marcou a época do ciber. Non foi unha cousa inmediata, vale, empezou con grupos moi heterogéneos, pero, o sea, non había, digamos, un grupo, estaban, por decirlo así, os grupos que xa estaban de antes de fora do ciber. Sí. Despois, co tempo, eso foi degenerando, empezaron a xuntar xente que nin te imaginabas que puderan, sabes, ter unha relación entre eles, sobre todo porque, claro, hoxe en día é o que che digo, eu teño 37 anos, ti tes 29, son 8 anos de diferencia, pero non parece tanto. Pero daquela, cando eres pequeno notase moito máis. Claro, ver un rapaz de, imagínate, de 17 anos xogando cun de 13, por exemplo, chama moitísimo a atención, pero son cousas que sí que ocurrían, sabes? Porque non hai esa barrera de falar de intereses, non, cando está xogando, está xogando. Si, é da igual... Además, nun deporte como é o fútbol sí que se nota moito porque é físico e se mides 50 cm máis co outro, pois, aunque o outro sea mellor, vai haber unha gran diferencia. Pero xogando a xogos de ordenador, aí... Claro, pode ser máis pillo, por exemplo, non xogo de estrategia ou cosas así, pero eso... xogos, por exemplo, como shooter, sabes? Que é a habilidade que teñas ti, é a práctica que teñas ti, sabes?
Entonces, dos primeiros xogos que empezaron a calar así un pouco era o Quake 3. Sabes, cando abrimos, era casi o xogo que máis se xogou. Despois había algún... Tínhamos un xogo putrísimo de Hércules, de Disney, sabes? Sí, calé, sí. Pero a moita xente gustaba, por algún motivo, non? Bueno, pero o Quake 3 eu creo que foi o primeiro hit do Ciber. Cando abrimos, era tan cutre a situación que para crear a partida tiña que ir eu co disco, que isto comentou no tamén Chibi, tiña que ir co CD, poñelo no ordenador que quería crear a partida e despois o resto uníanse. Os que se unían non necesitaban un disco para arrancar o xogo. Despois, co tempo, fixamos os cracks dos xogos e tal. En fin. Pero sí, o sea, eso foi o primeiro xogo. Fui, digamos, o primeiro gran grupo de xente que empezou a xogar o Quake 3, porque prácticamente todo o mundo xogaba sempre o mesmo mapa, sabes? Non me acordo como chamaba, pero este que tiña os saltos que, bueno, todo o mundo sabe cal é. Nada, a xente empezou a saber o que é, pois, moverse con WASD, sabes? Sí. Apuntar co rato, sabes? Pegarlle raigonazos a xente na cara, sabes? Generou un clima de competición moi sana, moitos piques, sabes? Moitos vaciles, non? Moitos vaciles. Moito tamén... non tanto co shooters, pero máis co de estrategia, en plan, Rubén, póñeme 3 minutos máis que acabemos a partida. Pero sí que había moito deso. Os piques eran sanos e moitas veces as partidas non acababan cando se acababa a partida. A partida acabábase máis tarde. Falando do que pasou durante a partida. En plan, sí, claro, matástesme porque estabas campeando, sabes? Sí. Non acababa a discusión co final da partida, eu tiña 10 puntos, ti tiñas 7, sabes? Había esa clase de competición despois, sabes? Despois o rollo de que había unha persona xogando, 2 mirando, ou 3 mirando, sabes? Daquela que se fumaba tamén, pois algún que quería molestar, pois botaba yo fume por dentro da pantalla, sabes? Ou facille cosquillas, ou calquera cousa así. Pero era unha época bonita. O Quake 3, xa te digo, foi o primeiro xogo que enganchou ali. Despois tuvo que haber unha serie de xogos clave, non? Además era unha época na que hai unha serie de títulos que son increíbles. Vamos, si queres, cal foi... Que xogo recordas ti como claves do Ciber? Depende da época, porque non foi sempre o mismo. É dicir, o Quake 3 foi o primeiro, digamos que enganchou a moita xente. Despois tuvemos xogos como, para min, o mellor dos dous é un Real Tournament, na miña opinión. É un pouco máis lento, pero é máis estratégico, os mapas son máis complejos, o uso das armas é máis complicado, sabes? Nese sentido, para min requiere máis habilidade. Outra xente estará en desacuerdo, pero bueno, que o poñan nos comentarios. Estamos os que sabemos e estamos os que se equivocan, sabes? Pero non, sí, a mí gustaba máis un Real Tournament porque tiña máis complejidade e tal. E o que tiña tamén despois un Real Tournament que eu aprendín a facer os mapas para ese xogo. Poñéramos algunha foto dun mapa ou algún cachiño de vídeo ou algo así, pero cando empecé a facer os mapas, despois xa empezabas a facer caralladas que polas risas, non? Tiñamos os mapas con nombres raros, Juevator, sabes? Tiñamos Malas Lencuas Reloaded, divertido, sabes? Malas Lencuas creo que comentara Anxo nun título dos vídeos que creo que é moi recordado ese... Sí, no, pero que Malas Lencuas Reloaded foi a segunda versión dun mapa. Vale. Porque Malas Lencuas foi un dos primeiros que fixen, era unha puta mierda. Era malísimo. A ver, estaba mal feito. Non é que o mapa non fora divertido de xogar, nin que... Non, de feito a xente xogou ali, pasou no bomba, sabes? Pero o mapa estaba moi mal feito. Os bordes das superficies non estaban ben alineados, non sabía eu facer as cousas así. Co tempo fun depurando un pouco a técnica de facer mapas, e Malas Lencuas Reloaded foi o mapa que fixen, digamos, de homenaje á xente do Ciber, porque ten unha habitación oculta cos mellores objetos. Creo que indo o test, no? A ver se podemos meter uns vídeos, creo que podría estar vendo neste momento coa tecnología. Podemos superpoñer aí isto, siglo XXI, tío. Dos que conservo, probablemente Honorion. Este é un mapa, se te fijas, non ten nin miniatura. A luz feita unha merda,
O Skybox está é literalmente a caixa, ves que se ven os bordes de que está super mal feito. Pero bueno, este é un mapa que se xogou no seu momento tamén. Tan podías te esconder aquí dentro, verdad? Está. Te fijas aquí, hai unha cantidad de luces infernales que hasta ni se ve nada para dentro. Pero está o rollo da vida. Pois estás aquí máis armas. Isto é texturas mal alineadas. Terrible. Puxei aquí unhas botas para subir aquí e coller a sniper, caralladas así. Bueno, este é un mapa moi mal feito, foi dos primeiros que fixen. E despois tiñas aquí o Redentor, que chamaban o Rede, putas, o Rede. Depois fixera Intermission, que esa creo que o perdín. Conservo Intermission 2, xa está máis currado. Notase que a min caíme mal os campers, por eso as municións de sniper están en sitios chungos para que a xente se teña que esforzar. Mas tiña o rollo de poder ir por aquí a caer, bueno. Isto aquí está de maneira que non podes subir de calquera maneira, tens que ter as botas para saltar ou algo así. Isto é para causarlle epilepsia aos nenos pequenos. Aquí estás o cinturón de armadura, cosas así. É un mapa bastante sencillo, pero a xente xogouno tamén. Temos Juevator, que é un mitiquísimo, é o chumo que che comentaba antes. Juevator, aquí está, mira. Que está super mal alineado todo, fíjate aquí, sabes, detalles como este. Aí está, se arreta. Ves, detalles como este, que están mal alineados os polígonos. Detalles como esto, que está mal colocado todo, pero bueno, é un mapa que a xente xogou moitísimo tamén. A xente, pois, snipeábase de un lado para outro. Pois a xente facía estas típicas aquí, cando a xente iba a coller a rocket daquel lado, facía pois estaba, bueno, cousiñas aquí, estaba o Rede aquí. E a xente facía as cousas como, por exemplo, que sei, tirar o Redentor por aquí e ir coller a outro por aquí abaixo, e se había alguén dentro desta caseto, pois pum, e estoupaba. Temos Ecstasy, que non sei por que lle puxara este nombre, pero bueno. Tamén se xogou no seu momento. Onde estaban as botas aquí? Que non me acordo aquí. Entón, as botas eran unha cousa prioritaria deste mapa porque che permitía chegar a sitios que tiñan cousas especiales. Por exemplo, te subías por aquí arriba, dejabas un salto e chegabas aquí e collías a sniper. Este lume queima. Como esperarías. Pero hai outras cousas que non queiman, como este lume. Entón, ti saltas por... Joder, el cajón virgen. Saltas por aquí e leva xa un teleporte para coller o Redentor aquí. E bueno, tiña esas cousiñas. Temos mapas como divertido, que aquí pues, encheronse a xogar Vitorino máis o Pesky, por exemplo. Tenían cosas, pues... sonidos custom, ¿sabes? Cosas así. Bueno, non ten moito máis, pero sí que daba para duelos interesantes. Para xogar de un contra un estaba moi guai este mapa. Malas Lenguas original non a conservo, pero temos... Ah, non, sí que temos o Malas Lenguas original, que era horrible. Este era horroroso, este mapa. E ainda así a xente xogou. Mira, isto de cando non sabía facer as luces, puxa unha mierda. Pero o que che dixo, mira, ves, cousas sin alinear aquí, no chan, escaleiras que parece un templo inca, sabes? Pues esta é a versión original, non recordo, creo que non tiña sala secreta ni nada desta. E despois esta versión que fixen nova, que é Malas Lenguas Reloaded, xa máis currado todo, sabes?
as cousas están ben alineadas no chan, sabes? Tes, pues, sonidos custom de gracias Chippy. Temos os ascensores con partes móviles con sonidos custom tamén. Que máis temos por aquí? Eu que sei. Temos detalles como agua invisible para poder subir por aquí, sabes? E puxen unha carallada esta. E despois está a movida mítica deste mapa, que é a sala secreta. E ti empezas a ver xente como Búa, empezas a ver xente como José, como Iago, como Anxo, bueno, todos estes, xa ves? É o homenaje aos habituales que xogaban un Real Tournament, pero claro, despois chegas á sala secreta e encontras esta mierda e dache rabia. Entón estás que disparar. Entón, que faz? Pegas un tiro, activas eso, cerras a salida e morres. A xente despois usaba o tema este de que si, como aí está, por exemplo, o Redentor, están estas cousas aí, hostia, chaval. Como aí está o Redentor, por exemplo, o que facía a xente era esperar aquí na salida da habitación, colle o Redentor, colle a armadura, un arma de rebote como por ejemplo esta ou como Flak Cannon, esperaban aquí a que entrara alguén na habitación para disparar un tiro de rebote, a xente empezaba a morrer, ti escapabas e se alguén morría dentro, pois daban os puntos a ti, estaba guai. E por último, o último mapa que fixen así deste xogo fora, onde está, captura de flag, era divertidísimo, que é unha versión máis grande de Divertido X, basicamente. Un mapa de captura de flag, na miña opinión este é o mellor mapa que fixen, pero, aunque non sempre funcionaba de todo ben, sobre todo a parte móvil esta de aquí, que é un cristo. Pero vamos, ti ibas para a base do enemigo, tiñas que subir por aquí, iban a estar pois campeando aquí ou de fora, colles o ascensor para arriba, colles a bandeira, pois tes estes dous ascensores, podes elegir por cal queres salir. O ideal é darlle os dous para engañar a xente, para que non sepan por cal vas baixar. E por algún motivo se activou o chisme este, non sei moi ben por qué, pero bueno. Calquera caso, tiñas que vir por aquí porque non podes tirar o teleporte porque che cortan o... Pero sí, ese foi un mapa de homenaje que fixen a xente do Ciber, pero mapas moi simples como ese, o Juevator, que aparte tamén estaba super mal feito, con fondos moi psicodélicos e tal. A xente aí enchiuse fixaronse miles de mortes neses mapas, sabes? A xente pasaba bomba, ajustaballe, dabanche ideas de podías poñer isto aquí, ou sí, aquí faltalle isto. Claro, podes poñer esta arma neste sitio que tal, podes poñer aquí algo para que non campeen tanto, dabanche ideas, sabes? Había unha comunidade de discusión, de creación, de xogo, había todo... Claro, era bonito porque a xente non sempre tiña 2 euros ou 3 euros para gastar todos os días, entón a xente... Aunque non tuera os cartos para gastar e para ir xogar cos colegas, sabes? Se non tiña 2 euros, pois igual tiña e se non tiña ese día, pois nada, porque claro, eran rapaces, sabes? Se non tiñan pasta ese día, pois estaban ali socializando, aprendendo cousas, porque tamén, sabes, queres que non, pois igual ti estás mirando unha cousa e comentas e, mira, este rollo de... que sei, o que pasou con cos árboles de non sei que, pero bueno, mirando os primeiros gameplay daquela, no? Que era o primeiro... No, daquela, no, a línea que tiñamos daquela non permitía... No, dijo de en presencia, mentras un está xogando, outro detrás mirando o gameplay da persona que era... O que chaman backseating, sí. Pues eso ali había había 2 ou 3 detrás, sabes? Porque era o típico, chegaba o grupillo das 4, sabes, que eran os típicos irreductibles que casi sempre estaban ali a hora de abrir, de feito, algúns estaban antes de abrir, porque, claro, como che dixía antes, non tiña ordenador na casa. Entón, eu acababa de comer,
Iba po ciber, a porta cerrada, eu estaba mientras tanto regando, mirando en internet, e escuitaba as voces desde fora: Rubén, abre xa, desgraciado! Fillo de puta! Pero bueno, na época esa de facer os mapas foi moi bonito. Despois houve máis xogos, ou a época que a xente lle dou moitísimo pola estrategia. Tamén foi unha época clave bueno, no resto de países. Porque ahora están un pouco de capa caída os xogos de estrategia. RTS, olvídate. O sea, claro, que sigue xogando moito en Corea, non? Moito síguese xogando en comparación ao resto do mundo, pero agora que se xoga sobre todo a MOBA, shooter tamén, pero RTS tuvo claro. O Warcraft o Cristo que montou, que incluso o Reforger, que é horrible. O Starcraft 1 tuvo un pico de subida bastante grande, e o Starcraft 2 está aí, sigue habendo torneos e síguese pagando, sigue habendo premios en metálico, pero nada que ver aquela época. De feito, na época de que ti me estás falando, creo que Starcraft 1 era como o mellor xogo que había a nivel online, sobre todo en Corea. Sí, a nivel de estrategia fui dos que máis xogaba ese e o Age of Empires 2, que tamén o tuvemos. O Age tamén moi bo, sí, ese tamén sigue habendo. Que tuvemos o Age of Mythology tamén. Ese son grandes xogos. Tuvemos o Warcraft 3, pero o Warcraft, no, perdón, o Starcraft 1, porque o 2 saliu que en 2006, unha cousa así. Sí, máis tarde, sí, bastante máis tarde. O Starcraft 1 era do 98, se non recordo mal. O Starcraft 1 foi basicamente... Eu tiña o Warcraft 3 posto, porque me gustaba moito o Warcraft 3. Viña era Vitorino, e insistiume, tens que poñer o Starcraft, joder, tens que... Puxen o Starcraft. Hubo moitísimas partidas moi competitivas, frases míticas de... Mira, eu se non supera non che decía, pero se faz un rush de Zerlings, 2 morren. Esa é moi mítica. Había unha que Taro defendendo con solo os traballadores contra un rush de Zerlings ou algo así. Fijísimo. Os dous japoneses dabanlle moi duro a Starcraft, sabes? Podes decir que está na rasa, non? Baneado por racista. No, pero ahora falando en serio, sí que controlaba moi ben. Os dous xojaban ben nas cousas. A casi todos xojaban ben. Tuvéramos máis xogos de estrategia tamén, pero bueno, acórdome dunha vez. Pero bueno, vou volver ao tema do tal. Esa anécdota en concreto non me acordo, porque eu Starcraft non lle daba moi duro, non controlaba moito, pero sí que me esforzaba porque a xente tuvera os mapas que quería ter, sabes, mapas custom, sabes, que tuveran a experiencia de xogo que mola, sabes? Sí, ti estabas no teu negocio e querías que a xente disfrutara do... Claro, pero a veces que tamén me gustaba a mí xogar, sabes? O sea, o rollo dun Real Tournament non foi solo porque é un bo xogo, o sea, era tamén porque eu tamén quería ter xente con quen xogar o Real Tournament, sabes? O sea, un pouco egoísta tamén fun. Pero co Starcraft non, Starcraft foi un xogo que puxen por petición popular, sabes? Tuvo moitísimo éxito. Creo probablemente o Starcraft 1 foi o xogo co que máis veces me rayaron con ponme 2 minutos para acabar a partida ou apúntame aí na libreta, sabes? Apúntame 60 céntimos, porque claro, empezamos cas pesetas, eran 300 pesetas unha hora, pero non subimos nada o precio. Nos 3 anos e medio que tuvo Ciber, o sea, unha hora empezou 300 pesetas e acabou sendo €1,80, exactamente, ni máis ni menos, sabes? Non subimos o precio en ningún momento. Sí, porque un euro eran 166 pesetas por aí. 166,386. E ao final, co cambio, pouco do tempo, terminou sendo €1 100 pesetas. Sí, na maioría dos sitios sí, o sea, cousas que antes tiñas un café a 20 pesos, pues, moitos sitios acabou sendo un café a €1. Sí, unha estafa, pero hecho que hai. Pero tampouco subiu tanto nestes últimos 20 anos, realmente. Sigues tendo por aí cafés a €1, €1 e pouco, sabes? Pero bueno. Supoño que todo o redondeo que fixaron nesa época pois xa compensou pos 20 anos seguintes, non? Pero si, as partidas, os pufos de apúntame aí, despois, bueno, pagas agora? Non, pago che mañá. Bueno, ao final tiñamos un libretón de pufos que nin dios.
que é outra cuestión para tratar despois. Pero, sí, o sea, aí perderonse moitísimos cartos en pufos, que... A ver, que hai xente conocida, se lle anda reclamando seguidos pufos, igual non che baño o día seguinte, sabes? Que tampouco tiñen moito onde ir, non? Pero é o que había. Esos xogos de estrategia tuvemos tamén o Empire Earth, sabes? Sí, acórdome de xogar unha partida con Taro larguísima de varios días, de gravar a partida hoxe e seguir mañán, sabes? A cosa así, porque podías gravar as partidas de multiplayer, reanudalas, sabes? Estaba moi guai. Pero, sí, hubo unha época tamén que tiñamos o FIFA. O FIFA? Sí, tuvemos o FIFA 2002, ou non me acordo cal era, son todos iguales, casi. Había xente que viña e xogaba xa as partidas o FIFA, botaba uns partidos, xogaban tamén en rede, uns contra outros, tuvemos os emuladores, que había xente que viña a xogar os emuladores. Que máis tipos de xogo tuvemos? Tuvemos xogos de coches, o Midtown Madness, por exemplo, que había moitísimas curruladas, que é o rollo, porque o código do xogo estaba mal feito, o código de rede, entonces tipo, había un rollo de ir a pillar, ¿no? Entonces un empezaba co ouro nun extremo da ciudad, e aparecían os outros oponentes que tiñan que ir a quitarlle o ouro e entregalo no sitio concreto onde che mandaba o xogo, ¿no? Ti no coche levabas como encima ouro, se che chocaban ou algo quitabancho, non? Exacto, sí. O sea, había basicamente había unha persona que empezaba co ouro, un sitio onde levalo, sabes? E se che chocaban, quitaban o ouro e podían levar el. Era xogar a pillar, basicamente. Había unha persona que era a presa, por decirlo así, ¿no? Que pasa? Que o código do xogo estaba mal feito, entón, por exemplo, ti ibas nun ordenador, ibas correndo co teu coche, chegaba outro, investíache, no teu ordenador igual non se vía que che investira, pero quitaba o igual, porque no outro ordenador sí que calculaba mal as diferencias de tal. E aí había follón. Había moitísimo. Sabes? Pero si non me dastes, payaso, non sei que. Había eso. Ganastes ti, pero por fallos do xogo, sabes? Pero aínda así, a pesar de todos os fallos que tiña o xogo, a xente encantaba xogar ese xogo, sabes? Estaba o can da baixo ladrando, pero... Bueno. A xente encantaba xogar ese xogo. Acórdame que puxen coches custom, sabes? Había un que era un Audi TT negro, que me acordo, que en vez de ter freno de man, sabes? A xente que fixo o coche ese po xogo, en vez de ter un freno de man con unha forza positiva, ¿no? Que era, digamos, que che frenaba, puxeronlle un valor negativo no freno de man. E acelerabas. Entón pulsabas o freno de man e disparabas o coche a 800 por hora, era un desastre. Entón, hubo unha época incluso que a xente, o que facía dentro do xogo, había, creo que estaba ambientado en San Francisco o xogo ese. Tiñan un montón de costas, unha cousa. Sí, por San Francisco, San Francisco, que é como Vigo, pero en grande, sabes? Sí. Pero unha das cousas que intentaban facer era coller unha costa moi grande co coche ese a 1000 e pico por hora, pegar un salto e intentar chegar á isla que se supoñía que tiña que ser Alcatraz, creo. Pero había unha isla ali no medio tal que non podías chegar normalmente, pero a xente intentaba coller fuga todo o posible polo mapa, pegar un salto e aterrizar ali. E a xente ali perdendo pelos minutos en vez de xogar a cousas normales, sabes? Pero divertíanse, que era o importante, sabes? É pouco que iban a xente ali para divertirse. Hai un xogo que destacarías por riba de todos? Un xogo que crees ti que marcou máis que o resto? Depende da época, sí, pero para min o xogo que máis comunidade fixo no Ciber chegou tarde, eso sí, foron os 2 últimos anos do Ciber, basicamente, o Wolfenstein Enemy Territory. Vamos a falar, porque creo que había equipos, había aí bastantes historias, vamos a falar un pouco de como era eso, contar algunha que outra anécdota sobre ese xogo. Bueno, pois contame un pouco como eran as partidas do Wolfenstein. No Wolfenstein... Esta anécdota que contou Chipi no tal, porque cando metín ese xogo, antes de ter o Wolfenstein antes de ter o Wolfenstein Enemy Territory, tiñamos o Return to Castle Wolfenstein, que é un reboot da franquicia do Wolfenstein que ven desde aí atrás. Por exemplo, o Wolfenstein 3D é do 92, sabes, é bellísimo. Pero o Return to Castle Wolfenstein tiña un modo de multiplayer que era por clases, que era unha cousa novedosa daquela época. Só había 4 clases, era soldado, médico, ingeniero, chamabanlle teniente, que era, pois, tiñan, pois, o soldado era heavy weapons, o ingeniero, pois, dedicábase a arreglar as cousas, poñer as bombas, reventar,
estaba o médico, evidente, Sí, sí. que fai, estaba o teniente que era o que mandaba pois, artillería, o que suministraba munición aos compañeiros, estas cousas. Despois, eso, o Wolfenstein Enemy Territory iba a ser unha expansión dese xogo, pero ao final cancelaron e sacaron o xogo ese como gratis. E puxémonos no Ciber, haberá unha cousa que lle perseguirá toda a vida ao Pesky, que nós estábamos xogando, daquela estaba moi de moda o Counter, no? Sí. Todo o mundo xogaba o Counter, eu quería meter ese xogo porque a mí parecía un xogo superior, sabes? Ao final a xente acabou xogando eso, dando má razón, pero bueno. Pero o Pesky perseguiralle toda a vida, que cando dixen eu de xogar a eso, dixo a frase mítica de a mí nunca me verá xogar esa mierda de xogo. Sí. E anos despois de cerrar o Ciber, era o único que xogaba, era o único que estaba en competitivo, foi moi bonito eso. Pero bueno, o Wolfenstein acabou sendo para nós o Wolf da familiaridade que tiñamos co xogo. Cada un ao final acabou tendo, porque os dous últimos brands xa eran veladas de Wolfenstein, basicamente. Era incluso cando, o sea, a xente xojaba pola tarde, aí xa tiñamos a línea mellor, porque a línea que tiñamos ao principio era unha porquería de 64 kilobits, sabes? Despois tuvemos, creo que o primeiro DSL de Muxía, de medio megabit, que era en plan, explotaba a cabeza, sabes? Eso foi moi bo para que a xente pudera xogar a xogos como Wolfenstein por internet, para que outros viñeran a mirar cochinadas tamén, a empezar a ver vídeos de Ciber, pero sí, o Wolfenstein, había xente que viña pola tarde e xogaba as partidas e tal, pero de noite, cando xa había menos xente, empezábanse a organizar partidas de 5 contra 5. Básicamente era, bueno, cando xa marchou o último, que eran as 11:30 da noite e tal, os últimos que estaban chateando e tal, xego, vale, juventud, cerramos a porta, dadesme 2 euros cada un, que é o único que vos queda, basicamente. Estamos aquí hasta a hora que sea da madrugada, a vixiar hasta que nos sangren as mans, sabes? E aí é onde fixemos moitísima comunidade, pois, seguro que me olvido xente, no? Pero Chipi, Dimas, José, Damián, Pesky, Taro, Giro, Madrileño, Futín... Barca, no? Barca tamén estaba ali... Estou me deixando al gen fijo, está me dando rabia. Pero éramos basicamente os irreductibles que estábamos ali. Eu estaba no meu ordenador, tiñamos o servidor dedicado, que chamamos o servidor delicado. E tiña todo personalizado, en plan, para poder pausar o xogo cando alguén tiña que ir ao baño rápido. Había anécdotas típico no mapa de Oasis, que era no norte de África. Sabes, eu nun equipo, Chipi no outro, defendendo e atacando, eu estando nun ventanuco, sabes, para defender, e colomo o mellor granadazo da historia, sabes, que é o típico, as granadas estas de rifle que che disparan, sí, sí. Colomo polo ventanuco, matoume, pausei o xogo, de repente todo Cristo, me cago en Dios, se volvió a colgar, sabes, e dixen, no, tranquilo, non se colgou nada, pausei o xogo. Chipi, eso merece un chicle. Toma, un Happy Den de fresa. Ao final acabou sendo unha tradición tamén o dos chicles, no? Porque, en plan, eso premio. Eso merece un chicle. Sabes que non me costaba nada, era entre céntimos. Bueno, daquela creo que xa estaban a 5, no? Pero eso merece un chicle. Sabes, hubo xojadas moi boas, eso. Cada un tiñamos basicamente un rol propio. Chipi e eu éramos ingenieros, Dimas e Damián eran filops, que eran basicamente o teniente de antes. José, máis o madrileño, eran médicos, Barca, Futín, Domingos, aunque sabía que se me faltaba alguén. Barca, Futín, Domingos eran basicamente soldados, sabes? Futín era moi bo defendendo os sitios. Non tiña unha técnica depurada, Futín. Futín non era moi bo disparando. Futín era moi bo cumplindo os objetivos. Sabes? O sea, era o típico. Había nese mesmo mapa que che comentaba, é que era moi bo, nese sentido. O tipo era focus total, sabes? Igual non mataba moita xente durante a partida, pero cando tocaba defender os objetivos, ele estaba ali ao pé do cañón, literalmente, porque había un objetivo que era destruir un cañón. Ele estaba ao pé do cañón, e de repente
Che, está o típico ingeniero, no? Igual, imagínate, ou Chippy, no? Tiñan que ir a poñer a bomba para destruir ese que era o objetivo. E de repente, oese unha risa desde o fondo do local, que era Futín no ordenador 12, oese descojonándose, ve salir un fuego pola porta do lanzallamas. Momentazos deses moi bonitos, tío, en serio. Escapadas co objetivo en Gold Rush, marchar co ouro. A última habilidade do médico, o médico tiña varias habilidades. Tiña bueno, dúas habilidades principales tiña o médico, non? Era botar paquetes de vida e revivir a xente, vale? Pero tiña 4 niveles cada clase, por decirlo así. Entonces, primeiro era pues, poder botar máis paquetes de vida, outro era que se recargaba máis rápido a barra, terceiro nivel de médico era poder revivir a xente con toda a vida en vez de con 2 tercios, creo que era, ou así. Roto. Pero a última habilidade do médico era un Cristo. Era que collía un chute de adrenalina, pegabas un chute, e durante, non sei se eran 10 segundos ou 15 segundos ou canto era, todo, absolutamente todo, lle facía mitad de daño. Entonces, para ir collendo os objetivos de roubar era o mellor, porque podías pasar por enriba das minas e daba igual, basicamente era un Cristo, sabes? Non te cansabas tampouco cando levabas a adrenalina posta, se non recordo mal, era unha desfeita, José ten ganado partidas así, pero de calle. Despois, a última clase que nos quedaba era o Cover Ops, que era o típico de pesca e giro. Pesca e giro eran moi bons cos snipers, esa era a clase que tiña sniper, non? Hai máis anécdotas do pesqui, cando vexa, perdóname pesqui, pero cando vexa, sabes, esa típica movida de dábache moitísima experiencia o rollo de disfrazarte dun enemigo, non? Dábache 5 de experiencia, que non costaba nada, sabes? Ti simplemente tiñas que encontrar un corpo aí no chan e dabas ya a usar e en 3 minutos estabas disfrazado con 5 de experiencia gratis, sabes? Despois eso acaba nerfeando ca configuración do servidor e tal, pero acordaríame toda a vida no mapa de Railgun, que era basicamente roubar un tren cun cañón enorme e tal, roubalo non, movelo e tal, e despois disparalo. Era o único mapa do xogo no que atacabas co equipo alemán, cos nazis. E acordaríame toda a vida. En vez de ir ao objetivo, el disfrazándose de outro e tal, berrando de xente, pero ide facer o objetivo, joder! Porque Pescadito era extremadamente competitivo, e se non quedaba el de número 1 na tabla de puntuación, para el non valía a partida, sabes? Extremadamente competitivo, ainda hoxe, Pero acordaríame tamén toda a vida deso, anécdotas do Wolf, seguramente incontables, pero esas son moi míticas. José era o médico berserker. Sí, bueno, berserker da igual o que lle metas, pero berserker sempre é. O sea, sí, pero era o equivalente de Futín, en plan, hiperfocus. A José daba igual matar ou non matar. El era o médico e el está caendo artillería, pero hai un compañero meu aí, non pasa nada. Morría el, daba igual, porque ti, cando che pegaba o chute, tiñas como 2 segundos de inmunidade, entón podías escapar da artillería, cosas así. Era moi bonito, eso, acabamos todos tendo un rol bastante definido e acabamos hasta tendo, digamos, o rollo de equilibrar os equipos. Quen somos hoxe, sabes? Quen somos? Pois somos tal e cual, vale, pois a xente tiña máis ou menos asumido quen era un poquinho mellor en cada rol, quen era un poquinho peor en tal, acabamos eso, había outro mapa que era no Polo Norte, que creo que iban os nazis a roubar a estrella de Navidad do árbol. O sea, había mapas absurdos. Ese non era un mapa oficial do xogo, era un mapa custom, pero estaba moi guai, tiñas que marchar no trineo de Santa Claus, sabes? Pero pasámoslo moi ben, xa se dixo. Bueno, xa falamos un pouco do que foi o principio do Ciber, os porqués e como surgiu. Falamos tamén da parte media de todas as aventuras que hubo dentro do Ciber, todas as anécdotas a palabra, sí. Todas as anécdotas que hubo. Ahora contame un pouco como foi o final, como chegou o final a época do Ciber. A época do final, bueno, a ver, creo que comentaba antes, ¿no? O tema de que os tenjosios normalmente pues, van ao tacho porque deixan de ser rentables. Unha das cousas que
comentaba tamén Chipi no outro vídeo, era o de que había uns ordenadores que efectivamente tiñan unha tarjeta un poquinho mellor que outra, non? Cando abrimos o Ciber, tiñamos 10 ordenadores, todos tiñan a mesma tarjeta gráfica, eran exactamente iguales, pero os 2 meses de abrir o Ciber puxamos os 2 ordenadores a maiores, e eses eran exactamente iguales, ca diferencia de que tiñan unha tarjeta gráfica mellor. Ao principio non me importaba demasiado, pero cando fui avanzando o tempo, eses xogos podían mover os xogos que os outros tiñan mellor, e aparte podían ter algúns xogos mellores, sabes? Entonces, o non poder traer para todos os ordenadores os últimos xogos foi unha das cousas que acabou matando, entre comillas, o Ciber, porque había xente que esperaba, por exemplo, para... Si non está disponible este, pois espérome, sabes? Porque había xogos que non podías ter no resto de ordenadores. Tiñas, por exemplo, o GTA Vice City, tiñas o Command Conquer Generals, sabes? Eses basicamente estaban ao final en 3 ordenadores, que ao final había outro máis que tiña tamén unha gráfica un pouco mellor, pois que se jodera, tuvemos que cambiar. Non era posible ampliar todos os ordenadores, porque non daba xa pasta. Entón, ao final estábamos basicamente abrindo o Ciber para cubrir os gastos. Foi o que detonou o final do Ciber, realmente. Sí, bueno, se non funciona económicamente... Sí, eso, e despois hai outra cousa máis. É que dicir, ti na casa non podías xogar, non podías ter os xogos en rede como hai hoxe en día. A xente daquela, pois, tiña un modem ou tiña os ADSLs máis básicos, sí, podía xogar un pouco, pero non podía xogar como podía xogar no Ciber. Pero o rollo de que a xente xa tuvera os ordenadores na casa, supoñía que a xente non viña a chatear o Ciber. Sí. Despois eso, foi a explosión de cando hubo xogos online, rollo do StarCraft 2, por exemplo, que ven un pouco despois, pero a xente xa podía xogar por Battle.net e podía facer estas cousas. Entonces... Sí, bueno, que se mezclaron a falta de actualización, de facer un desembolso propio tamén da época, porque se evolucionaba cada ano e igual tiñas que invertir pasta e mellorar os ordenadores. Claro. Ti hoxe en día podes xogar un xogo da hora con unha gráfica de fai 6 anos, baixas os detalles un pouco, pero xogas ben. Sabes? Daquela non. Daquela eso, o avance da tecnología era brutísimo. Tiñas unha gráfica de 4 anos e pico e xa non podías poñer os últimos xogos, nin sequera o mínimo, non era xogable, sabes? Eso cambiou moitísimo agora. Había outra cosa que me... pero fuíseme olla. En calquera caso, estaba cantado, porque era como un círculo vicioso. Se non podes ter os últimos xogos, a xente non che van ao Ciber a gastar, se a xente non che van a gastar, non tes cartas para ampliar os ordenadores, co cal non podes poñer os últimos xogos. O sea que ao final... É máis o que tens que ganar no negocio, telo que invertir en actualizar o negocio para poder seguir mantendo, que en definitiva os Ciber foron caendo. Xa a mesma época houve unha serie de factores que fixo que foran para baixo. Claro, se fora Muxía, por exemplo, un sitio máis grande, que tuveran máis variedade de xente que che pudera vir, probablemente poderíamoslo ter mantido durante máis tempo. Pero igualmente... No, estaban en decline. Sí. O que sí que, por exemplo, os Cibers que se mantuveron despois, por exemplo, o DC, onde estuve traballando, o Ícaro, o José, aí sí que eso botou tamén 3 anos e pico, 4, non sei canto botou exactamente, pero botou tal, e eso abrindo en 2005, sabes? Ainda botou unha temporada máis, xa te dixo, mínimo creo que botou 3 anos, igual me estou equivocando, eu só estuve ali 6 meses, non? Pero despois os Cibers que sí que se mantuveron bastante tempo, e aínda creo que hai algún así, son Cibers que hai en ciudad, pero que viven da población inmigrante. Sí, para chatear no país, son xente que non ten... Claro, están indo a menos tamén porque agora todo o mundo ten un smartphone, e todo o mundo pode, xa, mandarlle WhatsApp, ou mandarlle un audio ou tal, pero daquela... Estamos falando, por exemplo, en 2006, que é cando me metín a traballar no Ciber aquí en Coruña. Sí, había clientes locales, ¿sabes? de aquí, pero a maioría da xente que viña por ali era por población estranxeira. Por qué? Porque daquela pues, era xente que estaba forrando para mandarlle remesas ao seu país, e viñan ali porque non lle compensaba comprar un ordenador, viñan ali, falaban por acá, tiñamos tamén un rollo de como lle chaman, de telefonía, sabes, de un locutorio. Basicamente, aínda quedan hoxe, sobre todo neste barrio onde vivo eu, que hai moitísima población estranxeira, aínda hai, pero están regentados por estranxeiros. Sí,
para a comunicación así xa non é o tema de ir a xogar ni nada deso, eso perdiuse bastante. Sí, no, eso está, os xogos en rede local están morto, basicamente. Sí, porque actualmente tes na túa casa un ciber, conectas Sí. online Pero- con quen queiras. Sí, aparte as líneas que hai hoxe en día non teñen comparación. Por exemplo, cando abrimos o ciber, tiñamos unha línea RDSI, que poucos acordarán que é unha línea RDSI, sabes? Que era Red Digital de Servicios Integrados, sabes? En plan, hostia, pero é digital, non? En vez de ter unha línea analógica como tiñas pos modems de casa, tiñas unha línea RDSI, que era o que tiñan as empresas, sabes? Pero unha mierda, o sea, estamos falando de 64 kilobits, que podías ter unha RDSI de doble enlace, non sei como se chamaba, pero que de 128, pero eso costaba unha pasta que flipas. E claro, eu hoxe en día, por exemplo, aquí na miña casa teño contratado, co meu proveedor de internet, teño contratado 300 megabits, vale? Con 300 megabits descargo, en plan, se estou, imagínate, instalando un xogo en Steam, descargo ese xogo está me baixando a 36, 37 megabytes por segundo, unha cosa así, cando estou saturando os 300 megabits. Mais ou menos. Ca línea RDSI no ciber descargábamos alrededor de 20, 21, 22... Perdón, cando dixen aquí 37 megabits, non, 37 megabytes por segundo, moi distinto. Cando descargaba no ciber calquera cousa, si saturaba a línea de 64 megabits, descargaba en plan de 20, 21, 22 megabytes por hora. Xa. Non había maneira de competir. Daquela era imposible pensar en vídeo en internet, non era viable, sabes? O sea, habíaos, pero eran vídeos con cuadradiños así pequerrechos que non vías nada, sabes? O sea, era un desastre. Pero bueno, ao final, cando puxamos a línea de ADSL, bueno, pues eso cambiou, é o que comentaba antes, non? A ver, os ciber pois, tiñan un tempo no que iban a morrer si ou si. Sí, no. Era inevitable. O concepto ese de ciber que tiñamos daquela, onde vai xa que non existe. Ti despois do ciber de Muxía, fostes ciber de SE, e despois terminastes en Coruña, non? Sí. Traballando. E ese foi o final de Rubén do Ciber. Pero ainda así, creo que si tes fillos, non sei si tes pensado, pero Non si teño intención ninguna, lo siento mamá, pero... si tes descendencia van a ser os fillos de Rubén do Ciber, e si tes netos van a ser... Sí, hai toda unha generación en Muxía que me conoce como Rubén do Ciber. Sí, Rubén, que Rubén? Rubén do Ciber. Sabes? Porque antes era, pues, Rubén o Tolo era, Rubén o Pirómano, ou pues, Rubén o de Mari Carmen do Centro de Salud, sabes? Sí. Cosas así, sabes? Pero, sí, ahora son Rubén do Ciber e quedarán para toda a vida, supoño. Sí, foi un momento que marcou unha generación. Eu sempre en todas as festas, si estou con algún de vos, algún dos participantes que mencionaste, sempre recordades algunha anécdota desa época. Eu estuve un pouco metido, fun un par de veces polo ciber, pero o que ven sendo no ambiente ese movíame moi pouco. Non estabas no core. Non estaba no core, era bastante pequeno, pero ainda así conozco un montón de historias e de anécdotas que se contaron desa época. Ainda hoxe hai frases que se siguen usando desde aquela época, Sí. O sea, o rollo de "esto a los orcos les duele", sabes? O de "como robla tu carito", cosas así, eso quedou, sabes? A mí nunca me verá xogar esa mierda de xogo, quedou, sabes? son detalles, son cousas que te fan recordar, sobre todo a mí gustoume moitísimo ver o vídeo de Chibi, porque sí que sabía que foi unha época boa, pero non me daba eu conta de que o recordaban con tanto cariño esa época, foi moi bonito de... Hai un comentario de Anxo Carrera nese vídeo que di xogando a malas pécoras reload, Malas lenguas. Malas lenguas. Sombra, mata o camper, e cousas así, que son frases que... Eso debió ser xogando o Counter Strike, non foi xogando nese... Creo que mezclou dúas cousas aí, Anxo, pero eso seguro que foi xogando Counter Strike, tendo pues, mapas estilo Rats, sabes, que era basicamente como unha cosiña, e ti eras diminuto, tamaño unha rata, sí. e había, pues eso, claro, desde a encimera, atacabas o que estaba na cosiña, o que sei, unha cosa así. Pero sí, mezcláronse varias cousas. Despois, detalles. Outra anécdota é por que o nombre de Malas Lenguas do mapa. Por que o nombre de Malas Lenguas? Os do círculo máis cercano do ciber saben, non? Pero era porque había unha clienta que viña polo ciber, por algún motivo tiña a costumbre de saludarme dándome un pico, non sei que. Non sei,
parecíame raro, pero nunca cheguei a cuestionar o porqué, sabes? Daquela no, ahora miro con retrospectiva e digo, que está, Era un bico na mejilla. No, un pico, sabes? Viñame a saludarme e dame un pico aquí e dixo, vale, ti queires? Non estaba mal, rapaza, sabes? Bueno, eso é outra historia, non nos vamos a meter esa si queres contamos la No, pero o rollo foi que despois a xente empezou a decir que nos viran enrollándonos non sei onde. As malas lenguas. E aí as malas lenguas. Daí o número do mapa. Hubo máis, o de Juevator, por exemplo, dun Riatón que fixen porque a forma que me quedou parecía unha colloada, sabes? O mapa, quedaron así nombres, tal, non sei, nunca fui moi creativo para os nombres, era o que me viñera en cada momento a cabeza, sabes? Estaba guai. Estaba guai. Foi unha época, bueno, eu espero que se a xente que viviu esa época que está vendo este vídeo, que deixe comentarios máis, que conte máis anécdotas nos comentarios. Por favor, para recordar, para ir mirando. E bueno, eu creo que vamos ir... quedaron moitas anécdotas que non se pode contar, quedaron moitas cousas que non se poden dicir, vámolas a deixar... Eso é que non foi só un negocio, é que ese era o centro social. Sí. Era o núcleo onde estaba, digamos, a vida de toda unha generación de Muxía desa época. Bueno, era algún que non era da nosa generación tamén estaba aí, sabes? Pero bueno. Sí, joder, eu xa che dixo, eu non vivín esa época, é como se a vivira con un montón de anécdotas que me teñen contado e un montón de... Hai que as fotos que o ilustran, que algún me caerá. Eso vai ser ahora o tema final. Creo que vamos a chegar hasta aquí. Se alguén máis deixa comentarios, vemos que tal, se eso facemos unha segunda parte, dependendo da xente que está vendo e dos comentarios que deixen os participantes ou, bueno, calquer outro comentario que haxa. Vai haber ahora ao final unha última parte nostálgica na que vamos a poñer fotos que ten Rubén daquela época do Ciber. Se algún dos participantes ou algunha persona que sale nesas fotos non está de acordo en salir, que o diga, quítase automáticamente, corto o vídeo e non salen esas fotos. Pero bueno, creo que as fotos todos salen bastante guapos dentro do que cabe. Están escollidas as mellores fotos da época, entonces vamos a meter ahora para terminar esas fotos. E nada, seguide o canal, comentade, seguideme en Instagram, que creo que teño un Instagram onde vou avisando os vídeos que subo. Non sei se Rubén ten algunha rede social que... Non teño nada deso autobombo. Daquela tiña unha página web cando teño o Ciber. Cando fixeron unha página web era unha cousa de tal, pero agora non teño nada así de seguideme. Suben un par de vídeos aí en YouTube con gameplay sin editar, pero non é o meu rollo, non é para min. Pois vamos a deixar coa parte nostálgica. Comentade a ver que vos parece todo isto.